Que tal, Ceci? Xa pasou un ano dende a última entrevista. Pois efectivamente, Valen, aquí Que non lo estamos. iba a dicir, non? Cantas cousas pasaron. Pois sí, Que moitas. non podíamos contar, que non iba a adiviñar. E a primeira pregunta é obrigatoria. Que tal che vai? Bueno, pois a verdade é que me vai bastante ben, razonablemente ben. Agora xa estou pois nunha fase bastante avanzada do tratamento. O peor xa vai aló, que foi pois, bueno, toda a primeira fase, non, da quimioterapia e despois a operación, e agora xa estou cun tratamento, bueno, preventivo, que evidentemente ten as súas cousas, ten os seus efectos secundarios, pero é bastante máis lixeiro e máis fácil de levar que o primeiro, e polo tanto, bueno, nunca, nin nos peores momentos, que algúns houbo, evidentemente, perdín pois a ilusión e a forza, ese sentimento de saber, porque eu sempre estiven convencida no criterio dos médicos, e a min dixéronme que me iba a curar, que tiña que pasar, evidentemente, por un proceso complicado, e iso nunca me saíu da cabeza, e axudoume moito, entre outras cousas, pois a chegar ata aquí, pois sempre de bon humor. É unha das grandes vantaxes da sanidade pública que temos, non só como actúa, senón tamén como saben tratarnos cando hai un diagnóstico grave como este é o caso. Non? A ver, eu xa sei que estes temas son moi delicados e depende de cada un, pero ti sempre fuche moi valente a hora desde o primeiro momento que tiveches que abordar o da túa enfermidade, e a todos que te fomos seguindo vimos como fuches un exemplo seguramente para moita xente que se vexa na tua situación, ou familiares de outra xente que están pasando por un período parecido, non? Bueno, non quero caer no tópico de preguntarche por cousas que poden ser cabrosas, pero que xa que sabemos da túa franqueza e a facilidade con que te explicas, que se sinte cando un lle dan a diagnose dun cancro? A ver, eu creo que é algo que penso que non me vou a olvidar na vida, pois dese momento, non? Cando che din, pois, esa maldita palabra, non? Sí. Que sempre, eu creo que sempre nos parece a todos que a nós non nos vai a pasar. Lle pasa a moitísima xente ao redor, que é raro, quero decir, que non teñas alguén próximo, da igual que sexa unha amizade ou de familia, pero sempre nos parece que somos, non sei, invencibles ou algo así. Entón, bueno, pois é algo que lóxicamente impacta moito e que no momento no que cho din, pois, bueno, eu quedeime pois en shock, pero soamente lle fixen unha pregunta ao radiólogo cando eu notei que algo iba mal, porque vin que estaba moito tempo pois nunha mama que é a dereita, que é a que teño afectada, e na outra pouquísimo. Dixen, ui, aquí vaite preparando que aquí vai haber algo malo, quer decir, eso non sei se é unha intuición, bueno, non sei explicar como se che pasa eso pola cabeza, non? Pero si é certo que, bueno, que no momento evidentemente é un shock, e eu pregunteille cal era a perspectiva, dixo, non, muller, non te preocupes que hoxe en día pois isto está moi avanzado e hai un montón de tratamentos, e o que tes que ser, bueno, pois áxil, non? Bueno, en todo o proceso, porque eu aínda non teño 50 anos e, polo tanto, non me estaba facendo un cribado, non? E entón, bueno, pois a verdade é que ese momento fastidiado, moi fastidiado, pero tamén é certo que todo foi tan rápido, super áxil, ás 48 horas estábame facendo xa unha biopsia e, bueno, confirmando pois a sospeita, non? Pero dende ese momento sentíme tan arroupada, tan querida, tan acompañada, non só evidentemente por compañeiros, familia, amistades, etc., senón polo equipo médico. A verdade é que temos unha sanidade pública maravillosa, integrada por centos de miles de profesionais que se desviven para acompañarte, para que non estés de baixón, para que non teñas ningún tipo de dúbida, e iso a verdade é que axuda moito,
primeiro asumilo, porque o primeiro que hai que facer é masticalo, tragalo e asumilo, e despois para facerlles caso no que te digo. Me dixeron, sé positiva, levántate todos os días da cama, aínda que non teñas ganas, fai moitísimo exercicio, coida moito a túa alimentación, e despois trata de facer pois, unha vida pois, o máis normal posible dentro pois, dos malestares non? Que pode haber porque esa é outra, coa aparición dunha enfermidade deste tipo, obviamente, ti tens que recompoñer un montón de cousas. Supoño que o primeiro de todo é pensar en ti, é a prioridade número un, non? O que dis ti, cuidarte, alimentarte, levantarte, pero tens que recompoñer tamén todo un puzzle tremendo, tens que poñer, ocupan un lugar distinto, supoño que falabas ti, as amizades, a familia, o concello, o parlamento, non? Tens que poñer outra vez as pezas no seu sitio, non? Nun sitio distinto, sí, cando menos. Hai que, bueno, organizar e ordenar todo de outra maneira, porque si é certo o que decías ti, eu sempre era a última de todo, de todas as ocupacións e todos os compromisos e responsabilidades, e pasei a ser a primeira, porque isto, si algo se ensina, pois evidentemente, é que, bueno, si ti non vas, pois evidentemente todo o que faz, pois tampouco vai a ir, e polo tanto, bueno, pois eso, pasa a ocupar outros lugares, que ademais é importante tamén dentro das posibilidades de cada un, porque eu falo evidentemente da miña experiencia, e non hai unha experiencia igual a outra, quer decir, cada corpo é un mundo e cada persoa ten unha cabeza e unha forma de xestionar as cousas, evidentemente, pois un traballo, quer decir, hai un montón de condicionantes que poden limitar, non, a vida pois, dunha persoa que lle comunican que ten un cancro. Falando de condicionantes e de circunstancias, ti sabes que, bueno, que te sigo pola amizade que temos e polo que te admiro e como me gusta que enfocas as cousas. Outra cousa tamén que se notou é como ti transmitiches todo isto, como comunicaches, non? Estas situacións así un pouco, pois eso, límite, fan que moitas veces salte o mellor e o peor das persoas, non? E aí tamén se notou pois certas reaccións, evidentemente a imensa maioría pois de respaldo, pero tamén outras, non? Outras críticas, non? Como xestionas todo iso no medio do que é a terrible tensión dunha enfermidade como esta, ainda por riba nunha faceta pública como é a túa, unha persoa tan coñecida como a ti, con tanta vida pública, con tanta trayectoria e un ronsel detrás túa de persoas, de equipos, e de repente pois tens que comunicar algo como isto e ves estas reaccións así, non? Como fixeches para xestionar todo iso? A ver, a verdade é que eu son moi disciplinada e moi, bueno, decir, moi insistente, non, en todo o que fago, e nesto pois non o fixen de forma distinta, dicir, eu como che decía, pois seguín, vamos, punto por punto todas as recomendacións, consellos, etcétera, etcétera, e dentro deso unha parte moi importante é a cabeza, o sea, manter a cabeza forte, o optimismo e o positivismo, non? Eso é o que a min, persoalmente, axudoume pois, a levantarme da cama e a facer, bueno, pois, todo o que fixen ao longo de todos destos meses. E despois, a ver, é certo que eu sentínme abraiada por todo o cariño, a preocupación, o sea, non sei como explicalo, pero tanta xente, quer decir, evidentemente eu son de Betanzos, nacín en Betanzos e levo toda a miña vida vivindo en Betanzos, e os meus veciños e veciñas, bueno, algo exemplar, quer decir, eu nunca poderei agradecer todo o cariño, a preocupación, se non me veían, pois me chamaban por teléfono, me enviaban un WhatsApp, paran a meus pais, a meu irmán, aos meus sobriños pola rúa, aos meus compañeiros, dicir, bueno, todo o mundo estivo moi volcado, entón, se che digo a verdade, non recordo, nin teño, dicir, en mente, ningún comentario malo, que seguramente os houbo, que decir, porque sempre hai estos perfiles falsos que, bueno, pues que se dedican a tal, pero eu trato de borrar todas esas cousas e non recordo, eu só podo recordar
todo bon. É que estamos nun mundo, Ceci, que cada vez, curiosamente, parece que todo é blanco ou que é negro, que non hai ese cromatismo de grises ou de cores polo medio, non? E eu creo que cando pasa unha cousa destas, é máis con alguén como a ti, porque és unha persona que enfoca moi ben as cousas, que é moi difícil levarse mal con Cecilia Vázquez. Entón, como facemos para arreglar esta sociedade, para que non se polarice tanto? Porque tampouco temos tantísimos problemas tan gordos, verdade? E todo parece que o todo ten que ser para un lado, todo ten que ser para o outro. Sí, a ver, eu creo que non debería, sobre todo, quer decir, en xeral na vida, quer decir, este ambiente de crispación e de odio, en moitos casos, quer decir, e sobre todo eso, cando a xente se esconde detrás de, bueno, pois de algo que non o representa, porque realmente non está sendo transparente, non? Nin dando a cara. A mí eso moléstame especialmente, porque a mí sempre me gustou, evidentemente, dar a cara e decir o que penso, sin tratar de ofender a nadie, evidentemente, os insultos non entran dentro da miña religión, pero isto, a verdade é que non sei cal é o arreglo non posible, pero eu creo que dende a política, que dende unha das, bueno, pois, dos ámbitos non da vida onde máis crispación hai, penso que deberíamos de dar exemplo, É non? como vestía a política. Pode ser que todo isto teña un pouco que ver co que está pasando na política a nivel nacional, afortunadamente. Nós queremos que en Galicia vivimos nunha situación de sosego e de tranquilidade que envexan desde outros moitos puntos de España, mesmo desde os que non teñen a mesma cor, onde non vai gobernar a mesma cor política. Pero todo isto seguramente ten que ver tamén un pouco coa política nacional como está, non? Como a vestí, que xa tes unha traxectoria, bueno, dilatada na vida pública, e tes unha clarísima vocación de servizo público. Como ves a política nacional neste momento? A ver, a política nacional, pois agora mesmo non é un exemplo, non, a seguir, sobre todo por unha banda. A min non me gusta falar mal de ninguén, evidentemente, eu defendo os meus ideales e creo que son coñecidos por todos. O que sí que noto eu, pois cada vez me paran pola rúa máis persoas pois, de ideoloxía máis de esquerdas, non? Pois tirando non hacia o Partido Socialista, te comentan pois que non están contentos co que está ocurrindo, que botan de menos pois outra forma non de actuar, outra forma de gobernar e outra forma de xestionar, porque ao final, bueno, pois a política é unha xestión pública pura e dura, e os políticos ou as persoas que nos dedicamos á política pois somos servidores públicos, non? Entón, cando a sociedade civil se queixa deso, pois é que temos un problema grande. Eu xa digo que non me gusta cuestionar non, pero, bueno, que estamos vivindo agora mesmo, eu creo que é un esperpento, evidentemente, eu entendo, non, pois esas persoas que se che acercan e che din que, bueno, pois que están pensando en non votar ao seu partido. Evidentemente, eu lles dou a razón, se no meu partido estiveramos nunha situación similar, eu faría o mesmo. Teño un exemplo moi claro na miña casa. Meu pai foi fundador do Partido Socialista en Betanzos. Alá, pois, na dictadura, non? Pois, en clandestinidade, prácticamente. Entón, bueno, pois, nos convivimos con varias ideoloxías, non? Na miña casa, e todos, evidentemente, tan queridos e tan, bueno, tan unidos. Pero el, que eu ainda lle preguntaba fai pouco, el douse de baixa do Partido Socialista. E non porque el quixera, el douse de baixa do Partido Socialista cando empezou a gobernar Zapatero. Pois algo veu que non lle gustou. El decía que, bueno, que ese non era o socialismo polo que el loitou, non? Entón, bueno, pois eu teño ese claro exemplo dunha persoa de 83 anos, cuns ideales, con unha ideoloxía moi marcada, e que evidentemente, bueno, pues todo o que está ocurrindo non o comparte en absoluto. E non ten nada que ver que a súa filla decidira afiliarse con 16 anos ao Partido Popular. Non ten nada que ver con eso. Entón, bueno, pois claro, pois eu teño ese exemplo e moitos outros de persoas, bueno, pois cun sentido de Estado, cun sentido, bueno, do que son as necesidades non dos cidadáns que non se están sentindo representados, pois,
E o que polo pasa é que actual cando os goberno. partidos levan a cabo unha praxis política que vai en contra xa non do programa que presentaron, senón dos pilares fundacionais da obra, como diste ti, non? O teu pai é un dos fundadores. Pois vamos a ver, facer adivinhación de futuro aquí desde o lado do río Mandeo. Vai haber eleccións xerais no ano 27? Eu creo, pero é unha opinión totalmente persoal, que ata fixen algunha aposta por aí xa hai algún ano, e cada vez teño máis claro, pero volvo a decir, non é unha información do Partido Popular, é, bueno, pois o que pensa Cecilia Vázquez. Eu creo que vai haber un superdomingo en maio do 27. O sea, crees que van coincidir que as municipais? É o que eu penso, sí. Xa que falamos das municipais, levamos 3 anos de mandato dos gobernos locais, dos gobernos municipais. Que día non se fastido o goberno de Betanzos a estas alturas dese mandato e coas eleccións do ano 27 xa á vista, faltan 10 meses? A ver, pois eu a diagnose que fago non pode ser positiva, gustaríame que fora positiva, porque evidentemente eu e os meus compañeiros e compañeiras o que queremos é o millor para Betanzos. Porque se non quixéramos o mellor para Betanzos non estaríamos onde estamos. Pois nesa política de cercanía, nesa política, bueno, de dureza, porque hai que estar aí a pé de rúa pois todos os días, evidentemente. E non estamos satisfeitos co feito. En primeiro lugar, porque os compromisos que adquiriu pois, o Partido Socialista no seu programa electoral pois, están sin cumplir. Entón, bueno, pois a sensación que temos é de, bueno, si eu reúno aquí unha serie de cuestións que son as que me piden, etcétera, etcétera, pero despois non as cumpro. Entón, despois, por facer un resumen así, é increíble que fora o Partido Popular de Betanzos o que salvara o Plan Xeral de Ordenación Municipal. Eso, pois, deixa algo moi claro, que é que pois, a señora que goberna, evidentemente, non ten maioría absoluta e tampouco ten unha relación pois co seu socio de goberno, co que, bueno, pactou esa investidura, non? Que non gobernan en conxunto. Pero sí é certo que non son capaces de chegar a un consenso para aprobar algo tan importante como o Plan Xeral de Ordenación Municipal, que por todo o mundo é sabido que o Partido Popular pois, leva anos insistindo, porque estamos convencidos que sen ordenación evidentemente, pois o futuro da nosa cidade pois vai a ser máis negro que blanco. E xa que falas do Pexón, esa decisión tan valente que tomastes, non? É arriscada, porque non dicilo, electoralmente, como se empezou a xastar ese acordo que sorprendeu a propios extraños, non? Porque, bueno, ti acabas de dicir o que xa supoño que dis que é por responsabilidade, é porque é un momento clave, é un instrumento de ordenación fundamental para calquera municipio, mas se cabo mellor se falamos con un municipio coas peculiaridades que ten o de Betanzos, non? Pero como chegas a esa conclusión? Porque de feito é algo que non pasou, unha decisión que non pasou desapercibida en Galicia inteira, non? Como se chega aí, Cecilia? A ver, por responsabilidade, por coherencia con todo o que levamos dito pois, ao longo destos últimos anos. Non? O que non pode ser é que nós estemos insistindo continuamente en que Betanzos en Pexón non vai avanzar e non se vai a desenvolver, cando temos o Pexón en riba da mesa dunha sesión plenaria, resulta que o Partido Popular o tumba. E todo isto sen ningún tipo de acordo nin consenso, porque nós non recibimos ningunha chamada do grupo de goberno, ningunha chamada, ningún WhatsApp, nin nada. A nós convocáronos as comisións pertinentes para explicar cal era a situación da tramitación do Plan Xeral, pero ninguén nos chamou para tratar de negociar con nós ese documento. Non participastes na súa redacción, na súa elaboración? Si, poidemos participar nas 3, 4 xuntanzas que houbo de todos os grupos políticos, co equipo redactor do plan, plantexar dúbidas, etc.
pero despois, co documento definitivo en riba da mesa, ninguén nos chamou, non, para negocialo. A nós eso non nos importa, porque a nós o que nos importa é o futuro. Por outra banda, non é o noso pexón ideal, pero eu, na campaña das eleccións do ano 2023, en todos os mítines, encontros e reunións que tivemos ca veciñanza de Betanzos, eu dixen que, aínda que fora un plan malo, o Partido Popular sempre o iba a apoiar, e que se alcanzábamos o goberno, pois xa veríamos de cambiálo, de modificalo e de construir pois, un novo plan acorde, non? Co que nos queremos e co que nos pensamos. Entón, como íbamos nos a votar en contra deso? Estaríamos sendo totalmente incoherentes e irresponsables. É dicir, o que non pode ser é, bueno, é que mentras non se aproba, solto, dinamita, e despois, cando teño a oportunidade de facelo, non o fago. Eso non vai con nós. E, evidentemente, é algo que poido sorprender moito en Galicia, pero en Betanzos non sorprendeu tanto, porque a xente era o que quería. Eu recibín centos de chamadas de veciños e de veciñas dándonos os parabéns por haber sido pois valentes e por habelo aprobado, aínda que fose unha decisión arriscada, non? Pero, volvo a decir, responsabilidade e coherencia co que levamos de fin. Responsabilidade que non tuveron os socios de investidura nin tiveron outras partes, non? Efectivamente. Isto tamén chama poderosamente a atención. Chama moito a atención, pois porque non se incluían no plan pois cuestións que eles consideraban relevantes. Nós tamén considerábamos relevantes moitas cuestións que non van incluídas nese plan, pero, volvo a decir, trátase de non bloquear o desenvolvemento de Betanzos, e insistindo en que non é un plan ideal, para nós non é o noso plan ideal, pero é un plan e, polo tanto, vai axudarlle a Betanzos, e agardemos que no vindeiro ano poidamos iniciarnos a tramitación para poder cambiálo. Outro tema da actualidade é que hai uns días coñecemos o recambio de Manuel Manso por Ana Viqueira, non? É un momento de facer axustes agora. Sí, a verdade é que bueno, eu creo que non hai ningún momento especial para facer axustes, pero bueno, o que hai que facer é respetar a vontade e o que quere cada unha das persoas que son candidatas a unhas eleccións municipais. No caso de Manel, pois evidentemente, hai uns meses que se xubilou, pois pediu dar un paso atrás nesa primeira liña política, pero evidentemente co compromiso de estar sempre, porque é unha persoa de Betanzos, que lle quere a Betanzos, comprometida con Betanzos e co Partido Popular. Polo tanto, non é unha despedida, quer dicir, é, bueno, pois un cambio, non de... É un cambio no partido, non? Efectivamente. E despois, bueno, pois marcha Manel, desa primeira liña, e incorporase Ana, que é un miura, é unha persoa, bueno, pois moi traballadora, moi insistente, é unha persona moi comprometida, non? E así o leva demostrando anos, bueno, pois estivo á fronte da Asociación de Hosteleiros, non? De Betanzos, e ademais nun dos peores momentos para a hostelería non só de Betanzos, senón en xeral, que foi pois na crise da COVID, da pandemia, non? E agora, bueno, pois leva tamén algún ano pois aí botando unha man pois nun AMPA dun instituto público de Betanzos. Entón, bueno, pois Manel sal desa primeira liña. Manel é unha persoa pois moi enérxica e xovial, que non quere decir que se xubile, que vai a tumbarse a dormir, evidentemente. Pero, bueno, pediu facer eso e poder adicarse bueno, pois a súa familia e a sí mesmo, evidentemente, e bueno, entendemos, eu comprendo, e respeto, lóxicamente, a súa decisión, e aí seguirá con nós, que eso é importante. Outra cuestión recorrente sempre no Concello de Betanzos, tanto dentro como fora dele, é a situación económica do Concello.
no debate sobre o estado do municipio, a alcaldesa apresurouse a dicir que todo que o Concello progresaba adecuadamente e aos poucos días convoca un pleno nada menos que para recoñecemento de crédito para pagar facturas pendentes de 1 millón de euros, case nada, non, a proveedores. Cal é a situación real económica do Concello de Betanzos? A ver, nós a situación real exacta non a coñecemos, porque non estamos aí dentro e non temos toda a información. Entón, a información que temos ven así, a cachiños. Por que? Bueno, pois porque evidentemente non lles interesa que a teñamos, pero temos bastante información porque evidentemente teñen que, bueno, pois cando hai unha liquidación de orzamento, os informes trimestrais ou cando hai que aprobar un recoñecemento extrajudicial de créditos para pagarlle aos proveedores, pois evidentemente chéganos esa documentación. É algo que a nos non nos sorprende, a situación non deixa de ser sorprendente, cal é a situación, e non son sorprendente, sino alarmante, non? Porque non é a primeira vez que isto ocorre, isto é algo recurrente, acumúlanse facturas, quedan dun ano para outro e hai que aprobar o recoñecemento extrajudicial. Entón, a verdade acaba saindo sempre a flote. Pero, bueno, pois intentan trampear, non? Mentras poden. E a situación é moi preocupante porque nós xa o vaticinamos hai anos e nos chamaron mentirosos, alarmistas, que queríamos enganar aos veciños, que queríamos revolver, crispar. Non, isto non se trata de revolver e crispar, se trata de ser honestos e decir a verdade e cal é a situación, porque non se amaña unha situación por escondela. O que hai que facer é atallala ou tratar de facelo. E menos cuestións de facturas, que o único que pode facer é ir cha máis, non? E ter claridade na xestión e transparencia, non? Outra das cuestións tamén polémicas que vin na prensa últimamente que está pasando é o tema de controlar o acceso dos vehículos ao casco histórico con cámaras de videovigilancia, non? Aí tivestes unha proposición de 450 veciños, creo recordar, non? Unha recollida de sinaturas que, bueno, que cuestiona moito porque ti mantés, o noso grupo municipal mantén, que isto vai ser un caos, non? Por que vai ser un caos? A ver, porque está feito desde a improvisación e sen querer falar cos veciños, cos afectados, que ao final pois os afectados, os máximos afectados son os veciños e son os comerciantes tamén, que nós xa lles chamamos héroes, porque no casco histórico, bueno, pois cando eu era pequena, ibas a codazos prácticamente polas rúas principais que estaban cun comercio vivo, activo, tal, e todo eso foi desaparecendo, bueno, pois, por múltiples circunstancias, e os que quedan agora, e as que quedan agora, pois, evidentemente, son héroes, porque, ademais, non lles axudan nada. Por que pensamos que vai a ser un caos? Porque nadie falou cos veciños, nadie falou cas asociacións que representan aos veciños, aos comerciantes, aos hosteleiros. E claro, cando ti sacaste da manga unha normativa e a impós, evidentemente eso pode ter contestación, porque ou eres un fora de serie que contemplas absolutamente todos os problemas casuísticas que pode ter pois pechar prácticamente o acceso ao casco histórico do tráfico, cando xa reside xente nel e xa hai comercios nel, pois evidentemente é complicado. E nós, bueno, pois a petición dos veciños, pois presentamos esa alegación colectiva, como decías, pois de máis de 450 sinaturas, que é un exemplo claro de que cando as cousas se fan con improvisación e sen tratar de chegar a un consenso, a acordos, pois evidentemente pois ten un mal final, ou eso é o que nós pensamos que vai a pasar. E outro caso tamén de desencontro últimamente do Grupo Municipal do PP co goberno local é o tema da conservación da contorna do porto, non? Agora que podemos falar aquí con calma, explicalo con precisión, explícalle á xente
Que pasa co famoso convenio e a quen lle corresponde facer esa conservación dese entorno tan importante para Betanzos? A ver, aí hai un convenio que penso que é coñecido non polos veciños e veciñas, que se asina no ano 2008, cando gobernaba o Partido Popular en Betanzos, e gobernaba o bipartito na Xunta de Galicia, non? E entón, entre ambas administracións, chegan a un acordo, a Xunta de Galicia, Portos de Galicia, pon en valor pois, esa infraestructura portuaria que estaba moi abandonada, hai unha inversión moi potente nese momento, e chegan ao acordo de que sexa o Concello quen faga o mantemento desa línea non portuaria, que é, bueno, pois, unha zona verde, un paseo, digamos, e o que é o pechamento non dese paseo. Entón, eso se asina no ano 2008, como decía. E, bueno, pois, transcurrido un tempo, bueno, pois, entra a gobernar o actual PSOE, e aí xa empezamos cas confrontacións, porque nos lle pedíamos non ao goberno municipal que fixera, bueno, os seus deberes froito dese convenio asinado, que ainda que sexe asinado polo Partido Popular, hai que cumprir os convenios. Bueno, pois aí xa empezaron a botar balóns fora, que si non sei que si non foi aquí, que si non foi ao pleno, etc. Pero o que si é certo é que ao longo de todos estes anos o goberno municipal fixe o mantemento daquela maneira, non como o Partido Popular lle gustaría, nin a moitos dos veciños e veciñas que son usuarios desa instalación. Entón, eu me pregunto, se ti fas o mantemento, por que despois dis que non te corresponde? Eso en que cabeza cabe? Entón, bueno, pois, nos decidimos, bueno, pois, enseñarlle, non, á veciñanza o convenio e aclarar, non, cales son as estipulacións dese convenio e cales son os acordos aos que se chegan. E despois nos, evidentemente, entendemos, e así tamén o entende a Xunta de Galicia e os seus técnicos, que cando no propio texto do convenio non especifica que ese convenio ten que ir á ratificación plenaria, non é necesario, que é o que agora no que agora se está escudando o goberno municipal. Polo tanto, que pasa aí? Pois aí hai dous camiños. Un é cumprir co convenio, que todavía está en vigor, mentras ningunha das partes diga o contrario, ou se cumpre e se fai o mantemento como é debido, ou se racha ese convenio. Eso sí, o Concello de Betanzos ten que facer unha inversión de uns cantos miles de euros para devolver esa instalación á Xunta como lle entregou. E iso é o que hai, é dicir, non hai máis, é algo tan sinxelo como eso. Todas as administracións asinan convenios todos os anos. Se non ten unha duración especificada no texto, evidentemente, os convenios duran eternamente, ata que algunha das partes manifeste o contrario. E se no texto do convenio non se recolle esa ratificación polo pleno, non é necesaria. E que outros temas che parece que preocupan agora mesmo da vida municipal de Betanzos, que son preocupantes para a cidadanía, para a xente de Betanzos? A ver, a xente preocupanlle cousas moi diversas, que decir, cada persoa somos un mundo, e evidentemente, pois, cada persoa ten unha preocupación diferente. A moita xente, pois, lle preocupa a suciedade das rúas, lle preocupa tamén, pois, a xestión do lixo, que é algo, bueno, pois, bastante precario no noso concello. Preocúpalle a falta de instalacións deportivas, a xente lle preocupa, pois, ese intento de peche do tráfico ao casco histórico moitísimo. A xente lle preocupa, pois, a escaseza de zonas verdes que hai, a xente lle preocupa moito, pois, a falta de limpeza e mantemento que hai, pois, en camiños municipales, a falta de conservación, que son múltiples as cuestións que lle preocupan a xente. Evidentemente, nos compartimos moitas desas preocupacións porque somos veciños por riba de todo, e vemos o mesmo que ven os veciños de enfrente, exactamente o mesmo.
Outra cousa que estamos detectando en Betanzos tamén é que últimamente, pode ser por contagio do que está pasando na política nacional, o goberno parece que está máis preocupado de facerlle oposición á oposición que a de gobernar, que é a primeira finalidade que debe ter, a primeira intención que debe ter, non? E focalizan, pois, a meirande parte da súa acción, pois iso, en criticar como a Xunta trata a Betanzos, non? Isto parece xa o deporte nacional, que se o transporte urbano, que se a sanidade, que se a educación, o transporte en autobús. Que está pasando con todo isto? Que valoración fas ti de todo isto? Non parece moi normal, non? A ver, é dicir, a valoración, eu penso que, bueno, que isto é política pura, que é dicir, levada aos extremos. Evidentemente, sempre hai cuestións que se poden mellorar. Sempre hai cuestións que se poden mellorar por parte de todas as administracións, incluída tamén a Xunta de Galicia, que, dicir, evidentemente, pois os veciños están no seu dereito, non, de reclamar todas aquelas cousas que, bueno, pois que non lles gustan, non lles parecen ben, ou entenden que os servicios pois non son os máis adecuados. De aí a montar un follón criminal, eu penso que hai, bueno, pois un camiño moi longo, non? Entón, que valoración fago? Pois falábamos ao principio, non, da sanidade pública. Nós temos un centro de saúde que é un centro de especialidades tamén, onde contamos con preto de medio centenar de profesionais que evidentemente, bueno, teñen que atender, non, a poboación de Betanzos, que pode haber momentos nos que hai baixas, vacacións, etcétera, etcétera. É moi complicado, porque todos sabemos a complicación que hai, pero non só en Betanzos, senón en toda España, non, para cubrir pois esas prazas. Pero é que non é unha responsabilidade da Xunta de Galicia esa. É dicir, é que desvían o foco de atención sempre hacia o mesmo lado, que é unha responsabilidade do goberno central, para poder formar máis médicos, máis especialistas, pois teñen que cambiar o que están facendo ata o de agora, non? Entón, nós compartimos eso, como non vamos a estar de acordo? Quer dizer, todos somos usuarias da sanidade pública, pero, bueno, dentro de todo eso, e ademais agora, pois na situación na que estou, teño que usar a sanidade moito máis. Bueno, pois visito o centro de saúde con moitísima frecuencia. Eu, persoalmente, non teño ningún problema coa miña médico, non? Porque teño citas, bueno, pois, con moita facilidade, non? É certo que, bueno, non todos os cupos son iguais, bueno, e aí podemos entrar en eso, en vacacións, baixas, etc. E ás veces pode haber, bueno, pois, días, semanas nas que, bueno, pois pode haber aí un atasco. De aí a que sexa un caos e un desastre, eu non o comparto. Eu non podo compartir que a sanidade pública é un caos, non o podo compartir. Igual que tampouco podo compartir que o transporte público é un caos. Eu fun ata hai uns anos usuaria do sistema público de transporte, porque iba todos os días a Coruña a traballar. É certo que o cambio de modelo de transporte nos seus inicios ocasionou complicacións, é certo, houbo que poñer máis autobuses, facer reforzos, comprobar cales eran as horas pois, de maior afluencia de pasaxeiros, evidentemente ir facendo os seus axustes. Eu aos veciños sempre lles digo o mesmo. Se en algún momento ti estás na parada do autobús e non pasa o autobús cando ten que pasar, a min decídeme exactamente día e hora e facemos unha queixa. Porque ás veces olvidámonos de que para correxir, igual, algunha incidencia, hai que queixarse tamén. E, polo tanto, que un día quedas tirado na parada porque non había ocos, bueno, pois pode ser, claro que pode ser, porque se normalmente van 50 pasaxeiros e o autobús ten 59 prazas, pois caben os 50.
e un día específico pois hai, polo motivo que sexa, máis persoas, pois evidentemente nun segundo non se pode traer un autobús de reforzo. Pero, bueno, eso son cousas que se trasladan se van correxindo. Entón, claro, que non podemos pretender é ter o mesmo sistema que tiñamos cando eu era pequena, que había, pois eso, autobuses cada media hora, era moi fácil, porque todos sabíamos que cada media hora había autobuses, desde as 7 da mañá hasta as 11 da noite. E os fines de semana festivos, de 8 a 11, creo que eran, ou a 10, perdón, se non me equivoco. Claro que era moito máis fácil, e agora tes que entrar na aplicación para ver exactamente, porque hai moitísimas máis frecuencias, moitas máis, e ademais chegan a máis sitios, porque chegan ao aeroporto, chegan aos polígonos industriais. Entón, claro que melloramos, e temos que seguir mellorando. O que non podemos decir é que é un caos e que todo está mal, porque non é certo. Entón, sempre hai que ser consecuente co que se di. Hai que buscar a melloría dos servizos, pero sendo conscientes do que se avanzou, e nós queremos que se siga mellorando. Do que éramos hai 40 anos, do que somos hoxe, é dicir, algo moi distinto, non? Mira, falando disto que estuvemos falando ata agora do pasado e do presente, vamos empezar a falar do futuro, non? Un pouco do futuro tamén. Faltan 10 meses para as eleccións municipais, é dicir, está o Partido Popular de Betanzos preparado en bo estado de funcionamento para ir e abordar o reto tan importante de ir a pola alcaldía? O Partido Popular de Betanzos está preparadísimo, engrasado e preparado pois para dar, vamos, todo de nós, que é o que levamos facendo pois todos estes anos, non? Evidentemente, bueno, quedan esos 10 meses, nós xa levamos traballando pois 3 anos, bueno, pois falar con moita xente, bueno, pedirlle a moita xente pois que se achegue, non, ao proxecto do Partido Popular, pero tamén é certo que cada vez máis xente se achega ao Partido Popular para decir, estou aquí e quero formar parte deste proxecto, quero axudar bueno, pois a construir, non, ese proxecto de futuro. Polo tanto, nos non deixamos nunca de traballar, e cando ti non traballas todos os días, ao final sempre estás preparado, non, para os retos que che veñan en riba. Vai ser moi fácil e eu creo que incluso atractivo formar parte do equipo de Ceci Vázquez, non? E cal pensas que vai ser un pouco así a situación, non? O escenario electoral cara as eleccións en canto a partidos, candidatos ou candidatas, cabezas de lista? Como pensas que vai quedar ao final esta paisaxe política, digamos, en Betanzos? A verdade é que non sei, quero dicir, xa sabemos que sempre hai moitos rumores de listas e de partidos, etc. Bueno, eso serán decisións de cada un, evidentemente, cada un pode facer o que queira e o que lle pete, pero constatado, quero dicir, eu non teño información, bueno, pois real do que pode ocurrir. Evidentemente, supoño que tanto o Partido Socialista como o Bloque Nacionalista Galego pois formarán parte, non, da quiniela, non, na que, bueno, imos a estar, por suposto, dende o Partido Popular, e despois descoñezo, quero dicir, a realidade, non, do que vai a suceder. Non teño información. E que tal relación tes cos demais compañeiros da corporación e os demais grupos bueno, os demais grupos municipais e os concelleiros e concelleiras da corporación? Pois a verdade é que a min gustaríame ter outro tipo de relación, unha relación diferente, pero non é posible, é dicir, ao final todos os dardos, non, van hacia o Partido Popular, e iso se leva, bueno, pois tamén á rúa. Entón, a relación é, bueno, cordial, quero dicir, porque evidentemente somos persoas educadas, pero non vai máis alá de eso, sobre todo dende que o Partido Popular gañou as eleccións no ano 2023, aí houve unha transformación na relación, tal, que eu insisto, a min gustaríame que fora de outra maneira, porque ti ben sabes como son eu, é dicir, sempre tive en relación
con outros partidos, teño moitos amigos e amigas noutros partidos políticos, por exemplo, no Parlamento pois é totalmente diferente, hai outro tipo de relación, pero bueno, cada un decide Evidentemente, onde o quere que estar e quere, como, non? E máis efectivamente. na política local. E xa que faltan solo 10 meses, non? Algún proxecto ou compromiso que nos poidas avanzar, que vas poñer aos betanceiros para poder facer atractivo o teu programa de goberno, o teu proxecto de goberno para Betanzos, non? Ver, non quero contar moito tampouco porque Non é senón o momento, quitamos o factor sorpresa, non? Nos, evidentemente, levamos feitos xa 2 programas electorales, bueno, pois o primeiro, evidentemente, seguramente sexa máis floxo, non, co seguinte, porque, bueno, con perspectiva e con tempo, pois as cousas sempre se fan moitísimo mellor e non deixamos non de traballar neso. Pero o que sí que nos gustaría facer é completar as instalacións deportivas, porque Betanzos é unha cidade na que é increíble a cantidade de xente que fai deporte. Sempre houve moitísima tradición, moitísimos clubes, asociacións, moita xente tamén pois, a nivel non individual bueno, pois, que lle gusta facer deporte. Pero principalmente, para toda a poboación, pero a nos bueno, un colectivo non que nos preocupa un pouco, pois é a xuventude, non? Ti sabes que ao final é unha das miñas paixóns. Fuxe directora xeral de Xuventude, evidentemente, diso sabes bastante. E eu creo que están escasos de instalacións deportivas e merecen ter, bueno, pois máis espacios onde poidan pois, entrenar, onde poidan xogar, onde poidan divertirse, non? En definitiva. E o merecen pois, a xente nova e o merece, lóxicamente, pois, os adultos, e tamén o merecen moitos clubes, porque ao final pois, están aí ao pé do cañón tantos anos e anos e anos e merecen bueno, pois, poder gozar non, de outras instalacións. Por eso, algo faremos nese sentido. Algo moito sabes ti, ademais, de todo isto. Ceci, estamos chegando xa case ao final desta conversa tan agradable aquí nun lugar tan fermoso como este, non? E co que sempre me gusta falar contigo. Pero non quero deixar pasar a ocasión para facerche unha serie de preguntas, como sempre, que me vas ter que responder moi brevemente, unha batería de preguntas que sempre ilustran un pouco máis o que é esa impronta, esa enerxía de saída, digamos, dunha candidata tan potente como és ti, non? Vanme contestar co primeiro que che veña á cabeza. Tú diste, trátase de coñecer un pouco máis a Ceci Vázquez, non? E non tanto a Ceci política, non? Entón, vanme contestar moi pronto a preguntas como o teu mellor e o teu peor momento do último ano. Pois, evidentemente, o peor momento foi cando me comunicaron a miña enfermidade e o mellor momento foi pois todo este proceso que levo vivido, porque me axudou moitísimo. O mellor consello que che deron recentemente? Deronme tantos recentemente que é difícil de centralizar nun, pero bueno, todo o que estou facendo agora é froito de moitos consellos desta temporada. Algo que descubriches neste último ano sobre Betanzos e que non o sabías? Que non o sabía, algo sabía, pero o cariño da xente. O cariño da xente, que bonito. Ese é o que atopaches en Betanzos. Sí. Algo que aprenderas dos veciños, na rúa, que non se aprende nun despacho? Moitas cousas, porque ao final, cando pos oído, aprendes moitísimo. Por eso nos molesta tanto que se deixe de escoitar aos veciños. Isso é moi importante. Porque ao final aprendes, todos os días te dan leccións e te poñen os pés na terra. Dicen, quieta, a donde vas, tranquila. Entón, ensinanzas, aprendizaxes moitísimas e que non podería centralizar só en unha.
Dice que moitas veces coñecemos a xente máis que polo que di, polo que pregunta, non? E iso é para os políticos, eu creo que digamos que apuntalo moitas veces. A ver, unha de libro, a principal diferencia entre Ceci Vázquez e María Barral é... Ou hai moitas principais diferencias? Moitísimas, sí. Podería decir que ela é morena e eu rubia, pero xa non son rubia. Bueno, xo serás pronto. Eu creo que Ceci Vázquez sempre di a verdade e María Barral ás veces minte moito. Se viñese un xenio e che concedese un superpoder, cal pedirías? Pois pediría, solo podo un, é que eso... Bueno, deixámosche dous. Ou Dous, tres, veña. unha, curarme o antes posible e dous, ser alcaldesa de Betanzos. A última vez que pensaches, se estivese calada estaba mellor, foi cando? Pois foi cando fixemos unha rolda de prensa hai uns anos dicindo unha cousa que non se correspondería ca realidade. Entón a mí moléstame moito non faltar a verdade, por iso precisamente esa diferencia entre ambas as dúas. Pero bueno, tamén teño moi claro que se algunha vez digo algo que non é certo, quero correxilo inmediatamente e así o fixe. Con que concelleiro ou concelleira da oposición te irías de cañas? E terme que dicir polo menos un, ou unha. Con Ángeles Veiga. 3 recomendacións rápidas, un libro, unha serie e unha canción. Un libro, creo que xa cho dixen este libro, pero é que é un dos libros que máis me gusta, Buenos días, tristeza, de François Sagan. É certo que xa mo dixeches, que te marcou moito. Sí, unha canción, imos a decir, Mar Antiguo, del último de la fila, e unha serie. É unha serie que che gustase últimamente, ou que che sorprendese por algo, ou da que che resultase ilustrativa. É que ahora mesmo non me acordo do nome. Non te acordas do nome? No. Elixe con cal te quedas, Facebook, Instagram ou TikTok? Instagram. Se tiveses que ensinarlle Betanzos nunha hora a alguén que nunca estuvo aquí, a que 3 sitios o levarías? Ao casco histórico, ao pasatempo e ao lavadoiro das cascas. Acábame de acordar do nome da serie, Las gotas de Dios. Eso vai sobre o viño, non? Sobre o viño. E ademais, como estamos nun viñedo da IXP de viño de Betanzos, pois, bueno... Outra das potencialidades que ten Betanzos, verdade? Temos falado tantas veces, os ríos, os caneiros, toda a parte fluvial que vemos na entrevista anterior, e hoxe estou sorprendidísimo mesmo porque é a primeira vez que estou físicamente nestes socalcos tan fermosos desta... todo o que se podía facer co viño en Betanzos, verdade? Moitas cousas e agardamos que o poidamos facer para demostrar que é posible, porque ao final, si é posible noutros sitios, porque aquí non. Claro que sí. A nós sempre nos gusta decir moitos... Aquí eu diríache incluso que aquí parece máis posible ainda. Máis posible. ¿No? Porque sería ben máis fácil que facelo noutros lugares moito máis afastados. Moito máis afastados e complicados. Ao final, bueno, pues Betanzos ten unhas condicións en xeral boísimas, tanto por ubicación... Sempre vinculamos Betanzos a tantas e tantas veces de vir por aquí, os famosos ramallos nas portas, moito antes da existencia dos furanchos, por exemplo, aquí xa vimos, podemos chamar protofuranchos, que era esa tradición tan arraigada e tan popular do viño, non? E que capacidade tería hoxe de produción e de cultura etnolóxica o viño en Betanzos, non? Se sabe levar ben, buscando emprendedores, emprendedoras que quixeran, que queiran arrancar nunha terra tan fértil algo tan útil. Este viño que sae deste viñedo vai despois para unha bodega do viño do país que ten ese ramallo, que é un viñazo. Está boísimo e xa iremos a probar. É que cando se fala de viño de país, e cando se fala de ramallo, claro, e cando se fala desa cultura popular do viño, automáticamente pensas en Betanzos, porque Betanzos foi a que tradicionalmente conservou esa tradición, que logo había noutros sitios e logo se fixo noutros lados, obviamente, pero Betanzos foi un lugar
a vila máis importante que conservou esta tradición. Non? E iso é un reclamo turístico dentro dos moitos que ten Betanzos, evidentemente, que aínda por riba ten máis que poderían complementar todo isto. Isto non é un minuto de ouro nun debate, pero a cámara é túa para que lle digas o que queiras, a quen nos estea vendo. Bueno, pois isto que acabades de ver Ceci Vázquez en estado puro, é dicir, aquí non hai trampa nin cartón, eu viñen aquí sin saber do que me iban a preguntar, do que íamos a falar, podía intuir algunha cousa, pero como non teño nada que esconder, pois aquí estou. Esta son eu nunca vou a mentir, é algo que levo pois no meu ADN, evidentemente eso ten cousas boas e cousas malas, porque ás veces hai que dar malas noticias, non? Pero eu creo que é moito máis importante ser sincero. Isto pois, vai dirixido evidentemente pois, aos meus veciños e veciñas. Con isto quero pois, que me coñezades, non? Un pouco máis, e que sigades afondando, non? Nesta persoa que son eu, e que quero evidentemente pois, poder pois encabezar, non? O noso concello para poder demostrarvos que outro Betanzos, ese que queredes vos, é posible. E así o imos a facer se evidentemente pois, decidides darnos a vosa confianza. Por Ceci, unha conversa, eu creo que moi enriquecedora, moi ilustrativa, moi xenerosa pola túa parte. Eu tamén vou formular un desexo, xa que me toca estar aquí contigo e estamos falando de futuro, que é que dentro dun ano, cando teñamos que seguramente facer un vídeo distinto, un vídeo xa da Cecilia Alcaldesa, que me convide pois, aos Ocaneiros, ao Globo, ou a probar o viño desta magnífica ribeira de Betanzos. De verdade que estar contigo sempre é un placer, sempre aprendemos moitísimo, a pesar de que te coñecemos hai moito tempo, e o afecto que despertas e a potencia que ten a túa candidatura seguro que te vai levar o éxito de ser alcaldesa desta nobre vila de Betanzos. Pois douche a miña palabra, Valen, de que así será. Non só probaremos o viño, que é importante probalo, senón tamén pois outras viandas, non? Moi típicas betanceiras, e pola miña parte non podo máis que agradecerche que un ano máis quixeras estar aquí comigo e compartir pois este anaquiño, que sempre é un placer falar contigo.